Primeiro punto, aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria realizada o 30 de maio do 2025. Alguna intervención? Votos a favor? Da Comisión Informativa de Economía e Facenda. Punto 2. Proposta da alcaldía relativa á aprobación inicial da transferencia de crédito número 2 2025. Bueno, conforme xa se explicou na comisión correspondente, son 30.000 euros para a dirección de proxectos e 10.000 para a plan de actuación municipal. Alguna intervención neste punto? Votos a favor? Abstencións? Punto 3. Proposta da alcaldía relativa á aprobación da Conta Xeral 2024. Bueno, na aprobación da conta xeral, xa se trouxo con anterioridade, a aprobación definitiva. Alguna intervención neste punto? Votos a favor? Abstencións? Da Comisión Informativa de Seguimento de Comisións Administrativas e Servizos Públicos, punto 4, proposta da alcaldía relativa á aprobación da ordenanza reguladora do mercado municipal de abastos do Concello de Cee. Bueno, xa vos consta a proposta e a ordenanza. Alguna intervención neste punto? Sí. Yo creo que ya está, ¿no? Pues es un trámite que se tiene que traer. Nosotros nos vamos a abstener. Creemos que estaría bien tener una cronografía de las obras detalladas con una fecha de apertura, pero por el resto nuestro voto va a ser la abstención. Sí, primeiro tiña unha pregunta, que por que se tardou tanto entre esta? Tuvo que estar publicada con anterioridade de 20 días hábiles antes de traer ao pleno. No, pero refiro máis bien todo o proceso que levamos ao mercado municipal, coas mellores e tal, porque non se ten feito antes, me refiro, non? Si que levamos o tempo facela, as obras remataron en setembro, en setembro, en decembro, se justificou o tema da subvención, realizouse, redactouse, publicouse no boletín e agora se trae a aprobación ao pleno. Bueno, nós creemos que esta ordenanza podía ter sido traída hai bastante tempo, incluso antes das obras. O impulso ao mercado municipal sempre foi un cabalo de batalla do BNG, en especial do compañeiro César, que estaba comigo fai os 4 anos anteriores, bueno, que tiña falado moitísimo cos praceiros e as praceiras, e bueno, tiña lle dado en forma aquela moción que trouxemos en marzo do 2017, na que solicitábamos, ademais de dar solución aos problemas estruturais que había no tellado, solicitábamos tamén que se abrise a cafetería ou facer cumprir a zona azul, pois tamén, efectivamente, pedíamos que se estudiase a modificación das bases dos usos dos locais, porque queríamos e queremos, seguimos creendo que é moi positivo que outro tipo de negocios, outro tipo de establecementos se podan establecer ali, non? É a única maneira, creemos, como así contempla ademais a ordenanza, de que o mercado municipal pois, se revitalice. Logo, en outubro de 2020, volvemos a traer a pleno, falamos desto, e, bueno, hoxe non queda máis que parabonizar que esta ordenanza vai adiante, ojalá sexa o principio da revitalización definitiva do mercado municipal, que nos gustaría a todos e todas, aínda que é evidente que non só depende pois, nin desta ordenanza, nin das melloras, e demais, depende dun cúmulo de situacións sociais, socioeconómicas e demais. Non, por de pronto, estes días anunciábase que se iba a establecer un novo hipermercado nas aforas, máis concretamente no polígono. E, bueno, quizáis non é a mellor noticia para que este mercado municipal volva a ser pois o que era, non? Pero en calquer caso creemos sí que evidentemente que hai que intentalo, estamos totalmente de acordo coa propia ordenanza, tal e como transcorre hoxe as formas de comercio, de mercado, de compras e demais, con toda probabilidade a ordenanza quede pois imprecisa ou insuficiente en pouco tempo, pero bueno, se poderá volver a retocar e demais, por lo tanto, como foi unha petición nos que fai moito tempo, vamos a votar a favor. Vale, pois sometemos a votación, votos a favor. Abstencións? Na Comisión Informativa de Presidencia, punto 5, proposta da alcaldía relativa á concesión do título de alcaldesa perpetua á patroa da vila Virxe da Xunqueira. Pois unha vez aprobada definitivamente a modificación que xa se trouxo ao pleno, pois nada, tras Traise ahora o non alguna intervención neste punto. Bueno, pues nosotros vamos a apoyar todos los homenajes, todas las honras que se le den a la Virgen y a nuestra patrona. A mí lo que realmente me preocupa, lo que realmente me llama la atención, o que me parece que puede dar la sensación, es de que se utilice o se llegue a ver este tipo de reconocimientos para obtener un rédito político. Eso sí que me parece que podría darse esa sensación. Y yo, como vecina de Cee, y entendiendo que la Virgen está muy por encima de cualquier honra política, cualquier título político que se le pueda dar, sí que recalcaría que se hiciese desde el más absoluto respeto a lo que es la Virgen de la Junquera y a lo que es la Virgen y lo que representa para nuestros vecinos y que se haga con todo el respeto y con toda la claridad, porque sí que es verdad que se puede ver como una utilización de la figura de la Virgen. Señora Díaz, se va hacer con el máximo respeto, con un acto sumamente sencillo, el día 14 de agosto, cumpliendo el reglamento estrictamente, e a Virxen da Xunqueira, pues, bueno, proyecta un profundo sentimiento de pertenencia que trasciende incluso el ámbito religioso y para ser un, podemos decir, un referente de identidad y unidad dentro de la veciñanza, de los vecinos. Y más que un acto de fe, con independencia más la propia fe que pueda cada persona tener con relación a Virxen da Xunqueira, pois a Xunqueira es un sentimiento, algo que llamamos dun forma moi especial, pois, os fieles, y nada más. Sí, yo simplemente decir que estoy de acuerdo, que los ceenses llevamos a la Virgen muy dentro y que es algo que realmente es muy nuestro y que lo único que decimos, o lo que a mí me sale decir en este momento, es que tanto el bastón de mando como el título que se le va a dar está bien y es una honra que tiene que dársele, pero para mí a la Virgen no le hace falta nada de eso, está muy por encima de cualquier título político que se le pueda dar y por eso simplemente decir eso. Ben, nós xa o fixemos, a nosa opinión xa demos cando foi de retocar a ordenanza, non? Digámoslo así, unha ordenanza que tiña moi pouco tempo aí desde que fose aprobada. Nós remitimos aquelo, para nós a palabra é innecesario. E o Estado español, díxeno daquela e dicimos agora outra vez, é confesional. A confesionalidade do Estado español no artículo 16 di que ningunha confesión terá carácter estatal, polo tanto, creemos totalmente innecesario, máis, pois, cando con toda bueno, a importancia que cada un lle queira dar, evidentemente, a figura da Xunqueira, que aí non me vou meter, pero hai moitos santos e virxes en todo o Concello, empezando de Ameixenda e acabando en Lires, non vocal, volvo a repetir a palabra innecesario, e creemos que, unha vez máis, é pois un acto de populismo totalmente indeseable, porque creemos que non se debería de mezclar, por suposto, a política coa religión, tal e como dixemos tamén aquel día votamos en contra e hoxe vamos a volver a votar en contra. Sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Punto 6. Proposta alcaldía relativa á corrección do erro material do acordo de aprobación da modificación puntual da RPT do Concello de Cee polo Pleno da Corporación en sesión extraordinaria realizada o 4 de abril do 2025. Nada, isto é simplemente un erro material conforme consta na proposta da alcaldía, que es media xornada de 18,75 horas, tanto para traballadora social como para arquitecto ou arquitecto. Unha intervención? Sí. Bueno, pues esto es un punto de trámite, pero vuelvo a poner encima de la mesa un poco el tema de la necesidad de una RPT que regule la situación de todos los funcionarios del Concello, porque estamos seguido en pleno tras pleno modificando la RPT, corrigiendo errores en la RPT. Bueno, pues que se haga ya una RPT que se traiga, que se redacte, que regule la situación de todos los funcionarios del Concello, y ya que hoy estoy de portavoz y creo que es necesario, porque nosotros pleno tras pleno vemos en las resoluciones de alcaldía que se dan gratificaciones extraordinarias a determinados funcionarios. Nosotros no ponemos en duda que esas certificaciones extraordinarias de 200, 300, 400, el importe que sea, o sea, se ven porque se merece ese trabajo y porque tal, pero sí, si realmente es así, que se regule la situación en la RPT, que se ponga dentro de su sueldo y no que se tenga que depender de una gratificación extraordinaria desde la alcaldía, porque desde fuera a nosotros nos llama la atención, porque no es solo un mes, son muchos meses, es siempre, en todas las resoluciones de alcaldía, alguna gratificación extraordinaria viene. Pues entonces, si alguna gratificación extraordinaria hay que dar por trabajos que se hacen a mayores, por horas que se hacen, por lo que sea, regúlelo, que se haga de forma transparente, que no tenga que depender el funcionario de si a usted le tiene a bien pues decir que hace sus funciones o que no las hace. Se regulan en la RPT y queda todo de forma transparente y de forma legal, o de forma más transparente, legal, ya sé que es. Estamos con La RPT lleva aquí 6 años, ¿no? Ya se trajo una vez y no. Pues habrá que volver a traer. Claro, ya estamos con. ¿Alguna intervención? ¿Siempre votos a favor? ¿Abstención? Punto 7. Proposta de alcaldía relativa á modificación da ordenanza reguladora das relacións de convivencia e ocio no uso dos espazos públicos no Concello de Cee. Concretamente, a modificación da ordenanza no capítulo terceiro, que é o uso inadecuado do espacio público para os xogos, para regular pois unha das peticións que se viña facendo en base a un escrito que se presentou pola veciñanza e, bueno, que se fixo esta modificación na ordenanza. Alguna intervención neste punto? Sí, yo tengo una pregunta. La ordenanza está tal cual, solo se modificó eso. O capítulo terceiro. El capítulo tercero. Y solo lo de los juegos de pelotas. Bueno, Lo del juego de pelotas, pelotas. monopatín y bueno, esa parte. Sí, simplemente fue eso, no se modificó a mayores nada más de la ordenanza, está tal cual como. Bueno, tenía esta duda nada más. Alguna intervención? Ah, sí, más. No, nada, bueno, benvida a ordenanza, benvida ese cambio para que se dea por fin solución os problemas que están a pasar na Alameda en torno do Museo Fernando Blanco, que tantos quebradeiro de cabeza deron na veciñanza, os negocios, e que tanto deu que falar. Tal foi así que nós en xullo de 2023 trouxemos isto a pleno, volvemos a traerlo en xullo, xusto un ano despois, en xullo de 2024, houbo debate aquí e o debate era pois que era pois difícil de dar unha solución a iso, non? Tivo que ser a veciñanza, tiveron que reunir a firmas, como vostede di, para que se vira que realmente o que dicía o BNG era certo, porque nós o único que facíamos ademais era recoller precisamente as queixas da veciñanza, non? Entón, benvida sea, que se lle dé solución a iso, bueno, en calquer caso, aquilo que se dicía naqueles debates de que era de difícil solución, pois vese efectivamente que non, que era de moi fácil solución, aínda que poda ser impopular, pero gobernar supón tomar medidas populares, pero tamén impopulares. En calquer caso, nos vamos a votar a favor. Sometemos a votación, votos a favor? Punto 8. Proposta de alcaldía relativa á determinación de 2 días de festa de carácter retribuído non recuperable no término municipal de Cee para o ano 2026. Pois conforme se acordou na propia comisión, o 16 de xuño de 2025, día de San Adrián, e o lunes 6 de abril de 2025, o lunes de Pascua. Unha intervención neste punto? Votos a favor? Parte non resolutiva, punto 9. Dar conta dos decretos da alcaldía. Do 360 ao 475. Punto 10. Dar conta dos reparos e anomalías de ingresos 2024 de conformidade co artigo 218 do texto refundido de Lei de Facendas Locais. Punto 11. Dar conta do informe de control financeiro 2024. Punto 12. Mocións de urxencia. Mocións? Bueno, o Grupo Socialista trae unha moción que é relativa á reclamación da finalización das obras na reconstrucción da autovía da Costa da Morte. O motivo da urxencia é conforme ao artigo 24.3 do Regulamento Orgánico do Concello. Concello de Cee. A presente moción foi remitida con máis de 48 horas de antelación á celebración do pleno a toda a corporación. A ausencia era motivada pola comunicación por parte da Xunta de Galicia da execución de 5,5 km, incumprindo as reiteradas promesas realizadas ao longo dos anos, e iso que xa están os terreos expropiados a traballadores. Pois sometemos a votación a ausencia, votos a favor da ausencia. O Grupo Municipal dos Socialistas de Cee, de acordo ao amparo do previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, desexa someter á consideración do Pleno a seguinte moción. A Autovía da Costa da Morte foi unha das promesas que daquela presidente da Xunta de Galicia, Manuel Fraga, fixo unha das comarcas máis illadas de Galicia, tras o afundimento do petroleiro Prestige a final do 2002. É dicir, hai agora máis de 20 anos, sendo o reequilibrio territorial o motivo principal da súa construcción. Dita infraestructura foi licitada por primeira vez en xullo de 2007 polo goberno bipartito encabezado polo presidente Emilio Pérez Touriño e adxudicouse a unha UTE formada por Ferrovial e Taboada e Ramos, que se comprometeu a facela por 584 millóns de euros. Pero que pouco despois de iniciar os traballos a finais de 2008 xa lle dicía ao goberno galego que non sería capaz de finalizala se non lle pagaba o 30% máis. A maiores desta licitación, o goberno de Pérez Touriño deixou elaborado o estudo previo para a redacción do proxecto do tramo de Berdeas a Cee, para así completar a totalidade dunha infraestructura clave e necesaria para a veciñanza da Costa da Morte. Coa chegada do PP á Xunta de Galicia, o novo goberno rexeitou as pretensións da empresa, rescindíndolle o contrato e licitando novamente, lixeiramente modificado en decembro de 2009, e sendo a oferta mellor valorada a UTE formada, entre outras, por FCC e Copsa, que resultou ser a máis cara, con 979 millóns de euros, é dicir, con sobrecusto de 395 millóns de euros con respecto á licitación do bipartito. A segunda candidata nesta segunda licitación era unha UTE de Dragados e Puentes, que ofertaba a obra por 200 millóns menos. Levou o proceso ao xulgado e en setembro do mesmo ano, 3 meses despois da denuncia presentada polos socialistas, a daquela directora xeral de Infraestructuras da Xunta de Galicia, Isabel Vila, deixaba o cargo e era asumido pola que máis adiante se convertería en conselleira, Ethel Vázquez, que volveu a licitar a obra por terceira vez en maio de 2011 por 745 millóns. Ao que só se presentaron dúas ofertas, de ACS e a da UTE, que resultou finalmente a adxudicataria, formada por Copasa, Taboada e Ramos, presentes na concesionaria do bipartido, Copsa, participante na oferta do suposto sobrecusto, e CRC. En abril de 2012, o conselleiro Agustín Fernández fixo unha visita á Costa da Morte para, segundo as súas palabras, trasladarlle aos veciños da Costa da Morte que o goberno da Xunta é o primeiro que apoia a execución da autovía. Estivemos, estamos e estaremos á cabeza desa infraestructura que é imprescindible e inaplazable. Trasladarlle á empresa constructora e á empresa concesionaria e aos traballadores o apoio da Xunta de Galicia na execución da obra e na busca do financiamento necesario para a súa execución e manter unha rigurosa tutela e vixiancia do contrato adxudicado, como non podía ser de outro xeito. Ao mesmo tempo que dicía o conselleiro que quería denunciar a grave responsabilidade daqueles que lanzan dúbidas e incertezas sobre a actuación e que o que necesita a comarca é rigor, traballo e certezas. Toca apoiar ao goberno para que a obra remate en prazo. En febreiro de 2013, case 2 anos despois da terceira adxudicación, a Xunta informaba ao Parlamento de que o grado de execución da obra non tiña superado aínda o 20%. Ante o que o goberno galego argumentou que a concesionaria non era capaz de atopar o financiamento ao que se tiña comprometido para poder acometer os traballos. E no canto de rescindirlle o contrato, como se fixo ante unha situación similar coa primeira adxudicataria dos socialistas, o goberno de Feijóo optou por incluir un artigo na Lei de Medidas Fiscais e Administrativas, a denominada Lei de Acompañamento dos Orzamentos Autonómicos para 2015, perdoando á empresa a execución dos últimos 15 km da vía entre Baio e Bergoias, quedando así a autovía recortada dos 45 km inicialmente previstos a só 25 km que van de Carballo a Baio, un 35% menos da longitude do proxectado inicialmente e polo que a Xunta aforra só un 17% do importe total previsto. O 4 de decembro de 2013, o conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Agustín Hernández, volveu a prometer que a obra estaría lista en 2016, obviando que debería estar no 2013, e reiterou que o goberno galego non caerá na postergación, na relegación ou no esquecemento da autovía Carballo-Berdoias, e manifestou que esperaba que en cuestión de semanas, co novo ano, se recupere o ritmo das obras. Tras máis de ano e medio de paralización total das obras, en outubro de 2016, entrou en servizo o tramo Carballo-Bergoias, de 25 km de autovía e 8 km de corredor. permitindo á comarca da Costa da Morte reducir en máis de 25 minutos as súas comunicacións coa Coruña. Na inauguración do tramo en 2016, o daquela presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, dicía: "Estamos contentos, pero non significa que esteamos conformes, contentos, pero aínda non conformes, polo que ao mesmo tempo que se pon en funcionamento este tramo Carballo-Zas, a Axencia Galega de Infraestructuras e a Consellería de Infraestructuras ten enriba da mesa o proxecto constructivo para conectar o final desta autovía co Concello de Vimianzo e dende aí entroncar coas vías que conectan Vimianzo coa Costa da Morte ata o Concello de Camariñas. A partir dese ano, vemos como ano tras ano a Xunta de Galicia incluía nos sucesivos orzamentos autonómicos dotacións plurianuais, claramente insuficientes e de distintos importes para levar a cabo a promesa incumprida de rematar a autovía da Costa da Morte, sen que dende entón se tivera avanzado absolutamente nada, a pesar destas peticións e reivindicacións por parte dos concellos da Costa da Morte. A principios deste mes de xuño, o Consello da Xunta deu luz verde ao proxecto de prolongación da autovía da Costa da Morte no tramo comprendido entre Santa Irene, no Concello de Vimianzo, e a intersección coa AC 432 en Calo, que enlaza Vimianzo e Camariñas. Esta prolongación terá unha longitude de 5,5 km e parte do trazado xa conta con movimento de terra executados en fases anteriores. Celebramos esta nova tras as múltiples peticións e demandas levadas a cabo pola alcaldesa de Camariñas, pero tamén queremos volver a reclamar que estamos ante dúas comarcas da nosa provincia, a de Bergantiños e a da Costa Atlántica, que ano tras ano perden poboación a un ritmo demasiado acelerado e sen que por parte da Xunta de Galicia se adopten medidas que teñan un impacto real para frear esta sangría demográfica, sin infraestructuras que vertebren o territorio e sen unha aposta firme polos servicios públicos de calidade nestes concellos. Por todo exposto, dende o Grupo Municipal Socialista propoñemos ao Pleno Municipal que adopte os seguintes acordos. O Pleno do Concello de Cee insta a Xunta de Galicia que realice todas as actuacións precisas para levar a cabo a construcción do tramo da autovía da Costa da Morte que vai de Baio a Berdoias. A que redacte o proxecto necesario para a construcción do último tramo Berdoias a Cee e que proceda á supresión da peaxe, que é tamén unha reclamación histórica de toda a comarca, e que establezan unha bonificación do 75% das peaxes existentes na AG 55 mentras non se faga efectivo o punto precedente. ¿Alguna intervención? Bueno, pues por supuestísimo que estamos de... No sé, sí, ¿no? Bueno, estamos de acuerdo en que la autovía llega a Cee y que se va a seguir trabajando para que esto sea un hecho. Evidentemente no estamos para nada de acuerdo con la exposición de motivos, no, para nada. Pero lo que nos llama la atención de esta moción sí es el momento en el que se hace la reivindicación, o sea, cuando se empiezan a hacer las obras, cuando se reanudan las obras, después de todo lo que fueron estos años, porque estos años, al margen, hemos pasado por una pandemia, hemos tenido que destinar fondos que eran para obra pública y obra civil y a otras cosas que fueron prioritarias, y ahora que se vuelve a recuperar el proyecto, que se van todos a hacerse la foto a Santa Irene. A nosotros nos parece que es una moción que es simplemente, bueno, pues no para celebrar el avance, que nos gustaría que fuese más, por supuesto. ¿Que vamos a seguir trabajando para que sea? Sí, siempre, pero creemos que esta es una moción, pues eso, una moción, ¿cómo era la frase que habíamos hablado? Fuegos artificiales, ¿no? Fuegos artificiales, sí, son fuegos artificiales para no mirar para lo que realmente atañe al PSOE en este momento. Por lo tanto, nosotros vamos a seguir trabajando en que la autovía llegue a Cee y vamos a hacer, y todos sabemos que los grandes proyectos se tienen que hacer por fases, todos queremos que fuese más rápido, pero lo vamos a seguir haciendo como lo hicimos hasta ahora. Nada más. ¿Verdad? Bueno, eu felicitar a compañeira Águeda pola exposición de defensa da postura do Partido Popular, Muchas porque gracias. estou seguro, seguro, seguro que lle costou moito facelo. Porque a realidade, No. porque a realidade, querida compañeira, é que bueno, aparte do que di aquí esta moción, habría moito máis que falar, evidentemente, se non se pode poñer, se non sería, Si no, vamos hasta as 2, sería interminable, non? A realidade, a triste realidade é que cada vez que pasa, canto máis pasa o tempo, xa un pon en duda si vai ser necesaria a autovía, non? Enténdame eso como isto, enténdase isto como unha ironía. Digo porque cada vez quedamos menos xente aquí, cada vez pois hai máis a xente que está emigrando, cada vez hai menos oportunidades laborais e dicía alguén fai un tempo que o mellor que había que facer era un carril de saída, non? Só, hai que rematar eso con carril de saída só, vale. Eu de verdade que a Costa da Morte está totalmente olvidada polo Partido Popular dende fai décadas, pasou absolutamente de todo. Pasa absolutamente de todo, pero non só na autovía, sino cos sectores productivos, coa pesca, co agro, deixanos da man de Deus vivindo única e exclusivamente do turismo, e bueno, esta autovía da Costa da Morte e a supresión das peaxes que aparece nesta moción e que o Bloque Nacionalista Galego xa trouxo, ademais fai moi pouco tempo, de novo a este pleno, son evidentemente imprescindibles e é que queremos ter algo de futuro para a xente que ven, as xeracións que venen despois, non? Porque senón mal imos. Pouco máis que dicir. Simplemente, pois que vamos a votar. A min tamén sorpréndeme a señora Díaz ca súa exposición porque, mire, a este pleno xa se trouxo en máis mocións tanto do Partido Socialista como por parte do BNG con relación ao tema da autovía. Pero que máis? En 4 anos que estuvo gobernando o bipartito, o Partido Socialista co BNG na Xunta, pois fixeron un proxecto, redactaron un proxecto e expropiaron os terreos hasta Bedoias. 4 anos. Vamos a cumprir a maioría de idade, 18 anos para o ano que ven, 18 anos reclamando que chegue a autovía ata Berdoias, e o que fixo o Partido Popular reducir en 25, era 45 km, o reduciu en 25, a 25 km, e levamos anos, anos e anos reclamando que chegue hasta Berdoias cos terreos xa expropiados. E máis, o bipartito deixou un estudio feito, que era desde Berdoias hasta Cee, e que eso está totalmente paralizado. Eu creo que en 18, case 18 anos xa podía estar máis que feita a autovía. E non un corredor, porque o que van a facer de 5,5 km nin siquiera unha autovía, é un corredor. Bueno, evidentemente, me reitero, vamos a seguir luchando para que la autovía llegue. Lo que hizo el bipartito cuando estuvo gobernando lo sabe todo el mundo, porque yo no vi la autovía gratis cuando gobernó el bipartito, ¿no? No la vi, ¿no? El proyecto, bueno, pues usted dirá lo que tenga que decir. Nosotros decimos que lleva gobernando el PP en la Junta ¿cuántos años? Aquí lo hizo todo el bipartito, pero eso es muy suyo, ¿eh? Usted todo lo bueno lo hace usted y lo malo los demás. Eso es muy del Partido Socialista, con lo cual ya no nos extrañamos. Y si en 4 años el Partido Socialista fue tan ágil como para hacer todo lo que dijo, yo le digo que entonces coja esas competencias que tiene el Partido Socialista cuando gobierna y tráigalas al Concello de Cee, porque la RPT, que sí le concierne a usted, lleva 6 años. Y muchas cosas que sí nos conciernen directamente al Concello de Cee, seguimos esperando y esperando. Así que coja la actividad toda esa que tiene el Partido Socialista y tráigala y aplíquela al Concello de Cee. Yo de verdad que se lo pido, ¿eh? De todas formas vamos a seguir trabajando y aparte se lo digo, la mejor forma de trabajar para que la autovía llegue aquí es de forma unida y con la sociedad apoyando y haciendo una reclamación conjunta, o sea, que toda la sociedad civil apoye la autovía como creo que es. Entonces, eso es en lo que vamos a seguir trabajando nosotros y en lo que nos vamos a mantener. Va a votar a favor entonces. Voy a votar como considere. Cuando levante la mano, no ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿Lo tiene claro? Claro. No me esperaba más tampoco. Ni menos, ¿eh? Yo sí me espero mucho más de la gestión de este concello. Venga, moción. Sí, nos presentamos unha moción que enviamos por correo a todos os portavoces, que é para que a Xunta adopte medidas correctoras no servizo de agarda da farmacia da Costa da Morte, porque, bueno, neste momento, dende o cambio do ano, de principio do ano 24, pois as queixas veciñais son tremendas, xa, porque a presentamos así, pois sempre o digo sempre, porque é a única maneira de traer mocións a este pleno. Vale, como foi, se lle dou traslado tamén a todos os membros da corporación, e sometemos a votación aos xente. Votos a favor? Dende hai anos o sistema de quendas de gardas da farmacia mudou en Galicia, tamén na Costa da Morte, debido aos cambios introducidos pola Lei 3/2019 de 2 de xullo de Ordenación Farmacéutica de Galicia e polo Decreto 228/2022 de 29 de decembro, de horarios, quendas de garda e vacacións nas oficinas de farmacia. Establece o Decreto 228/22 que son os colexios oficiais de farmacéuticos e farmacéuticas de cada provincia os encargados de organizar as quendas de garda de acordo cos criterios contidos no propio decreto, así como de comunicalas á Consellería competente en materia de sanidade. Establece o artigo 7.2 deste decreto que as quendas de garda realizaránse de forma que permita en todo momento a cobertura das necesidades asistenciais da poboación, tendo en conta a poboación que se debe atender, A accesibilidade da poboación á atención farmacéutica e a obrigatoriedade da prestación de servizo de garda na área de referencia dos puntos de atención continuada. O artigo 9 dispón o seguinte: regulación das quendas de garda nas zonas farmacéuticas semiurbanas e rurais. Con carácter xeral, polo menos unha oficina de farmacia establecida nas zonas farmacéuticas semiurbanas e rurais definidas nas letras B e C do artigo 31.1 da Lei 3/2019 de 2 de xullo, onde se localice o punto de atención continuada, prestará o servizo de garda. 2. Sin prexuízo do anterior, dependendo de factores de orde xeográfica, demográficos ou de densidade de poboación que se considerarán na organización das quendas de garda e sempre cando se asegure un adecuado servizo ás persoas usuarias, nas zonas farmacéuticas semiurbanas e rurais poderase autorizar o establecemento de quendas entre oficinas de farmacia de distintas zonas farmacéuticas con base no concepto de área de referencia do PAC, dentro do cal deberá estar sempre asegurado o acceso á prestación do servizo de garda farmacéutica durante as 24 horas do día. Como principio xeral, esta área coincidirá xeográficamente coas zonas farmacéuticas que comparten o mesmo PAC de referencia. En todo caso, as farmacias incluídas na quenda de garda de cada área de referencia deben estar situadas a menos de 15 km do PAC ou a menos de 15 minutos del, empregando para este desplazamento as vías de medios de transporte existentes en cada momento e tomando como referencia válida a cifra menor de ambas as dúas. Excepcionalmente, poderá acordarse que unha oficina de farmacia preste servizo de garda en máis dunha área de referencia nos casos en que a distancia existente entre os PAC non exceda os 15 km, os 15 minutos ou os 15 km. Nas comarcas de Fisterra e Soneira existen 27 farmacias repartidas polo territorio da seguinte maneira: 4 nos concellos de Camariña, Carnota, Cee e Vimianzo, 3 en Fisterra e Muxía, 2 en Dumbría e Zas e unha en Corcubión. Ao mesmo tempo, ademais dos centros de atención primaria, contamos co Hospital Comarcal e Servicio de Urxencias en Cee e dous puntos de atención continuada en Vimianzo e tamén en Cee. As quendas de garda das farmacias son diurnas e nocturnas, mais a problemática para os veciños e veciñas preséntase na noite, ao teren que desplazarse en vehículo particular ou público ata 15 km para acceder aos medicamentos que son de aplicación ou toma inmediata. Tendo en conta que o decreto 228/22, algunha das farmacias situadas no Concello de Fisterra, Muxía ou Zas non quedan obrigadas a realizar as gardas, mais existen outras situadas no límite da distancia máxima que si deben cubrilas, xerando situacións que provocan dúcia de queixas entre a veciñanza, dándose en algún momento a casuística concreta de ter que recorrer 15 km para ir ao PAC e outros 15 para ir á farmacia e outros 30 para volver a casa. Eso para mercar os medicamentos prescritos e que non poden esperar ao día seguinte. Este podría ser o caso dunha persoa que reside en Muxía, que vai ao PAC de Cee e que ten a ir á farmacia do Pindo e volver a casa. Se este percorrido ten que facer conducindo o vehículo a persoa doente que acuda ao PAC, a situación faise complicada e cando menos incómodo. E xa non digamos que encarece de vehículo e ten que acudir nun taxi e asumir, por suposto, dobre custo por viaxe. Son numerosas as queixas que recibimos da veciñanza da nosa comarca, que se topa con estas situacións en determinados días da semana e que demandan un sistema de garda nas farmacias que evite realizar estes longos desplazamentos cando acoden ao PAC ou a urxencias, dado que nestes centros médicos non sempre suministran ao doente a medicación necesaria para non ter que acudir de inmediato á farmacia e poder esperar o día seguinte. Tendo en conta o número de farmacias existentes nos núcleos urbanos dos concellos onde está ubicado o PAC, sería desexable que foran estas as encargadas de realizar as quendas de garda, sen prexuízo de que os colexios farmacéuticos propoñan outra solución mellor, que evite recorrer máis de 50 km a un doente que acode aos centros médicos mencionados a partir da 10 da noite. Por todo exposto, o Pleno da Corporación acorda instar ao Goberno galego a realizar todas as xestións pertinentes co Colexio Oficial de Farmacéuticos e Farmacéuticas da Coruña para conseguir un novo sistema de organización das quendas de garda nas comarcas de Fisterra e Soneira que evite longos desplazamentos aos usuarios da farmacia. Bueno, creo que a actuación da moción xa leva en sí bueno, con ese exemplo que poñemos, pois a descripción perfecta da realidade, non? Pero ademais o que nos ten que ver con nós, unha persoa que está enferma de noite, que lle dá pois que ten o seu neno ou nena, que ten unha persoa maior e que ten que traer a calquera deles bueno, ao PAC ou ao hospital e que logo se teña que desplazar ao Pindo e volver, evidentemente, a parte do gasto económico é unha auténtica tortura e así non lo trasladaron. Por lo tanto, propoñemos bueno, que o goberno galego entable conversacións co Colexio de Farmacéuticos para ver si podemos volver, si se pode volver á situación anterior, que non digo que teña que ser calcada como estaba daquela, pero en calquer caso sí que evite eso todo que estivemos. Que tuvemos falando e lendo nesta moción, non? Por lo tanto, pido o voto favorable dependendo despois de si vai adiante ou non vai adiante, pois tomaremos outras medidas, porque nos parece pouco menos que escandaloso, non? Que se cambie así dun día para outro e que ahora todos na Costa da Morte tan aillado, que vemos a falar diso, pois teña esta situación tan complicada e difícil. Bueno, pues a ver, el conflicto de las farmacias tiene su origen en un conflicto entre los titulares de estos servicios sanitarios y actualmente está pendiente de resolución judicial. En el caso concreto de Cee, además, está en contencioso administrativo, no se Entonces, pues pensamos igual, que lo ideal sería llegar a un acuerdo entre todos y que se solucionase de alguna manera y, por lo tanto, nuestro voto va a ser favorable. Por parte del Gobierno, igualmente, el voto va a ser favorable, sin poner de manifiesto de que si hay un procedimiento judicial en el juzgado de lo contencioso administrativo número 12 de Santiago de Compostela. Como alcaldesa he presentado un escrito en dicho procedimiento judicial, concretamente el 30 de enero de 2024, en donde se pone de manifiesto, voy a leer un párrafo, sobre, bueno, la problemática que genera el que estén de guardia las otras farmacias y en concreto, en un párrafo digo: "La incorporación de estas nuevas farmacias dificulta la prestación del servicio, ya que obliga a los vecinos de mi municipio a desplazarse hasta el PAC de Cee y luego 11 kilómetros para acudir a las farmacias de 0 y 14 kilómetros en el caso de la farmacia do Pindo y Fisterra. Y a continuación, tras todo este trasiego, regresar a sus casas. Esto supone una distancia total de entre 20, 25 y 30 kilómetros, 35 40 minutos, que habrá de recorrer una persona enferma y costear taxis si no está a disposición de conducir o carece de vehículo". Esto escrito fue presentado en el juzgado, concretamente en el juzgado del contencioso número 2, como alcaldesa de Cee, a los efectos de dar fuerza a lo que se ha dicho. Pero otros No, simplemente en Norea somos conscientes de ese proceso judicial. O que pasa é que, como calquer proceso judicial, pode sair ben ou sair mal, non? Pode sair a favor, pode sair en contra. Por eso anunciaba que si isto non se soluciona, pues habrá que tratar de cambiar o decreto, de cambiar a lei para que eses 15 minutos ou eses 15 kilómetros que non sean aplicables á Costa da Morte. Non? Eu creo que non se pode tratar a unha zona como esta da Costa da Morte, que haberá outros polo país moi parecidos ou casi iguais, non se pode tratar igual que un sitio semi-urbano, como se fala, non? Estar na volta de Santiago, estar na volta da Coruña non é a mesma situación que a desta Costa da Morte, da comarca de Fisterra, máis concretamente do noso concello. Por lo tanto, confiamos, esperamos que o goberno lle dé solución despois de falar co Colegio de Farmacéuticos, independentemente do dictame judicial que, como dixen, pode ser máis ou menos favorable para os intereses da veciñanza, pero que ten que prevalecer é iso precisamente, o interés dos pacientes, das pacientes, e de que non se faga unha auténtica tortura que xa o é de por sí ir a un hospital ou un PAC. Sometemos a votación. Votos a favor. Último punto, rogos e preguntas. Partido Popular. Sí. A ver, hoy salió en prensa que la regidora Margot Lamela avanzó que Estorde no tendrá socorristas este año. ¿Cuál es el motivo? ¿Cuál es el motivo? Pues el motivo es que la subvención se reduce solamente a sobre 7.000, no sé si eran 7.000 euros, y había que aportar 20.000. Ese es el motivo por los que los vecinos y vecinas de Cee no vamos a tener socorristas Pues, este año. Ese es el motivo. Económico, ¿Para qué? Económico. Es un motivo, es uno de los motivos claro, por los que no se va a tener, claro. La subvención que da la Xunta no llega a nada, prácticamente. Vale. Usted tiene mayoría absoluta y gobierna con un presupuesto aprobado por usted y por todos sus compañeros. En ese presupuesto tiene que estar previsto que en los meses de verano los vecinos y vecinas de Cee tengamos socorristas, porque garantizan la seguridad en las playas. Y eso es muy importante. Es muy grave no tener socorristas en Estorde. Y me parece que si es simplemente por el tema económico, le voy a decir. Usted dice que la subvención de la Xunta solo son 7.000 euros. Mira, las ayudas de la Xunta cubren hasta el 75% de los gastos. ¿No es cierto? Vale, yo tengo los datos. A mí, yo también lo he preguntado, señora Lamela. Usted tendrá los suyos, yo también me informo. Entonces, cubre el 75% de los gastos con un límite de 35.000 y hasta el 50% del presupuesto presentado con ayudas de hasta 10.000. Independientemente de esto, ¿eh? Independientemente de que esto sea o no sea, que yo creo que sí, ¿eh? Porque usted me dirá que no, claro que me va a decir. Pero usted tiene la mayoría absoluta con un presupuesto aprobado por usted y esto usted lo tiene que gestionar y lo tiene que prever, porque garantiza la seguridad de los vecinos y vecinas de Cee. Y, por otro lado, Dumbría, que está aquí al lado, tiene bandera azul y tiene socorristas, evidentemente. Es que si, y con la bandera Sí, azul sí, es obligatorio tener socorrista. Evidentemente, Si no, ya no viene lo por puedes eso. tener. La coletilla, evidentemente, era evidentemente por eso. Carnota gobierna el PSOE y tiene socorristas desde el inicio de mes. Camariñas gobierna el PSOE Con bandera azul, con todo. bandera azul. Todos los Narón. que tienen bandera azul Sí. tienen que tener socorrista. Muy bien. Pues en Cee no tenemos ni socorristas, Ni ni bandera bandera azul, y menos mal, y ya me lo veo más con humor, que el mar de Ardora no depende del Concello de Cee, porque tampoco lo tendríamos si fuera así, ¿eh? Entonces me parece gravísimo que un gobierno con mayoría absoluta no tenga la previsión de dotar una partida para cubrir la seguridad de todos los vecinos de Cee, porque no quiere decir, en esto de no se va a ahogar nadie, pues posiblemente no. Pero si pasa, ¿y qué pasa si pasa? ¿De quién es la responsabilidad? ¿Suya? Mía. No, ¿de quién? Pregunto, ¿eh? Mía no es. Mía sí que no. Entonces me parece gravísimo, de suma gravedad. Y más teniendo en cuenta lo que le digo, que tiene que tener una previsión, me parece una falta de gestión y previsión absoluta por parte de un gobierno con mayoría absoluta, con presupuestos aprobados por ustedes. Parece increíble. Eso por un lado. Y después, por otro lado, la semana pasada, que salió en prensa, el Consello de Contas reprende al Ayuntamiento de Cee por la contratación polémica del repetidor de Elche. Más allá de tener una página a derecha en prensa, que ya con un tema de estos, pues, lo que nos llama la atención es que venga un órgano consultivo a tirarnos de las orejas. Porque a mí que me digan que no existen métodos o principios que estén previstos en la ley para garantizar la transparencia en los procesos de contratación, vale, pues no los hay, pues entonces no los uso. Pero es que los hay, están recogidos en el artículo 115, se lo dice el Consejo Consultivo. ¿Por qué no se han utilizado? ¿Por qué no se han utilizado? Porque que lo diga una persona que no entiende de leyes, bueno, pues puedo comprenderlo, pero que lo que venga de usted, que siempre está diciendo que absoluta legalidad, absoluta transparencia, absoluta... Pues aquí no hay transparencia. No, hay algo que no cuadra. Hay algo que no cuadra. Entonces yo le pregunto, ¿por qué no se han seguido los principios de transparencia en la contratación del repetidor de vías? Bueno. Los principios de transparencia en este Concello son total y absolutos. Y déjame explicar y no me interrumpa, ya lo aviso. No, No me interrumpa. No. Mire, con independencia de la noticia sensacionalista o del titular sensacionalista, la realidad es totalmente diferente a ese sensacionalismo. Y voy a explicar. El Consello de Contas nos requirió una serie de documentación el 6 de marzo de 2024 en base a una presunta denuncia, bueno, en base a una denuncia que desconocemos quién presentó la denuncia, no sabemos si Yo tengo el informe también del Consello de Contas. Sí. Perdón, sí, es verdad, no levanto contigo. Disculpa, sí. Bueno, en base a una denuncia que desconocemos quién presentó la denuncia, o si pudo incluso ser por parte desde la oposición. Era lo que me faltaba, ya por escuchar. Señora Díaz. No, hombre, yo le respeto, pero usted no de la ponga... oposición. Vale, pero yo formo parte de la oposición. No siembre la duda, aún por encima de un proceso que le están tirando ustedes de las orejas, siembra la duda sobre la oposición. Es imposible. Hombre, ¿Me deja no. terminar? Sí, termino. Mire, el proyecto se encargó en el 2019, la redacción del proyecto se encargó en el 2019 en septiembre, ¿no? En septiembre de 2019 el coste del proyecto fueron 1.815 a una empresa de ingeniería. Se redactaron los pliegos por los técnicos del Concello con base a tres criterios: precio, garantía y estabilidad en el personal. Esos criterios que se ponen en un procedimiento de licitación abierto son semejantes a los pliegos que se hacen para el POS, los mismos. Se presentaron dos empresas y fue adjudicataria una de ellas, claro, como todos los procesos. Pois parece ser que, bueno, que el Consello de Contas realiza unas averiguaciones y que uno de los socios de la empresa adjudicataria fue socio de la empresa de ingeniería con anterioridad al año 2018. Es decir, no había ninguna vinculación cuando se contrató la redacción del proyecto en el año 2019. No hay ninguna vinculación y eso lo establece claramente el Consello de Contas. Lo que dice el Consello de Contas simplemente es hacer una recomendación, ¿vale?, en el sentido de emplear el artículo 115 de la Ley de Contratos, ¿vale?, un artículo que para emplear sumamente es bastante dificultoso por una razón, porque hay que andar investigando quiénes son incluso los socios anteriores. Y es más, se concluye que eso no impediría en ningún momento que se pudiera presentar a la licitación. Es decir, es una recomendación por la aplicación de un artículo, pero que no hay nada, de nada, de nada. Es una noticia meramente sensacionalista, ¿vale?, enviada por no sé quién al medio de comunicación y con no sé con qué objetivo. Pero este Concello es totalmente transparente en todos los procesos, con los técnicos y con una mesa de contratación en donde lo que prima es la transparencia, en todos. ¿Puedo? Sí, claro. Vale. Mira, cuando una noticia en prensa sale, así como salió esta, nuestro deber desde la oposición es venir aquí y exigir que se nos cuente qué ha pasado, ¿vale? Y usted lo ha explicado muy bien. La responsabilidad de que esa noticia salga ni es de la oposición, como usted está diciendo, ni de nadie, no, porque está sembrando la duda. En vez de asumir y decir, bueno, pues mire, se ha hecho de esta manera, no se han utilizado esos principios que se tienen que utilizar por el motivo que sea. Eso ya es una forma de gestionar y es suya, no mía. No se han utilizado. Eso es la mesa de Vale, contratación, no me señora interrumpa, por favor, no me Señora interrumpa. Díez, es la mesa de contratación. Señora Mera, no me interrumpa, estoy hablando. Sí, ya. Vale. Pero cuando no se tienen los Entonces, conceptos claros. No, mire, ¿sabe qué pasa? Es que no se puede pensar que se tiene la verdad sobre todo, señora Mera, de verdad. No se puede, porque los que estamos aquí sentados también pedimos los informes, también los leemos, también nos informamos y le dedicamos muchas horas también, ¿sabe? Porque yo me leo todo lo que pasa por mis manos, todo, ¿eh? Se lo puedo asegurar. Y cuando algo me llama la atención digo, ¿qué pasa aquí? Bueno, pues a mí me llama la atención que si un artículo pone a disposición unas medidas para que los procesos de contratación sean transparentes y sean equitativos, no se tomen en el concello donde yo estoy formando parte de la oposición. Lo que más me llama la atención incluso puede ser que a usted le tiren de las orejas el órgano consultivo y deje caer que seguramente, o puede ser que a lo mejor la noticia la mandara la oposición, que tiene narices, que diga eso en pleno, tiene narices. Pero bueno, al margen de todo eso, al margen de eso, nosotros lo que venimos y lo que queremos es solicitar el expediente completo de ese. Es que puede Sí, acceder ya lo sé, directamente. pero se lo Puede quiero pedir acceder aquí. Señora Díaz, Yo mire. no, acabo, no voy a acabar. Después me dice, yo acabo y esto me dice lo que quiera, ¿vale? Solicitamos el expediente completo y rogamos que a partir de ahora se utilicen los principios que garanticen la equidad y la transparencia en los procesos. Eso es lo único que pedimos desde la oposición. Pues señora Díaz, usted puede entrar en el perfil de contratación del Estado, en donde usted ya accede directamente, porque es totalmente público todo el procedimiento. Es decir, ni siquiera tiene que venir al Concello, entra en Internet, entra en el procedimiento y ya ve ahí todo el procedimiento como fue. No hay nada de nada de nada. Vale, a mí no hay ningún tirón de orejas por el Consello de Contas. Eso es. No, menos mal. Una Señora página de Díaz. la derecha en La Voz de Galicia. Señora Díaz, me Ninguna. deja terminar. No hay ningún tirón de orejas por el Consello de Contas a la alcaldesa de Cee. No hay ningún tirón. Hay una mesa de contratación que está formada por técnicos, ¿vale? Están los técnicos en esa mesa de contratación y es todo totalmente transparente. Y es más, quedó sumamente acreditado, es normal que el Consello de Contas, en base a una denuncia, que pida la documentación que considere pertinente. Se le remitió con toda la transparencia toda la documentación y se llega a la conclusión de que no hay ningún tipo de vinculación entre el adjudicatario y la empresa redactora del proyecto. No hay Pues ninguna. nosotros vamos a solicitar, Es vamos a más, pedir el expediente. terminó en el 2018 y yo entré como alcaldesa en junio del 2019 y evidentemente el contrato no fue ya, la contratación que fue sobre septiembre del 2019. Usted puede pedir el expediente y puede buscarlo, pero es más, puede hacer directamente en internet porque es público. Sí, no se preocupe que lo vamos a hacer, Pues haga. evidentemente. Pero bueno, al margen de todo esto, ¿Alguna cuestión más? Ah, hablar conmigo. Sí, claro. Sí. Ah, pensé que era No, alguna cuestión más. No, dice. Nada, simplemente decir eso, que vamos a acceder al expediente. Y es cierto que, aunque lo que usted diga es lo que tiene que decir, evidentemente. La verdad, señora Díaz. No Bueno, la verdad aquí en muchas La ocasiones verdad. prima por su ausencia. No, señora la alcaldesa. verdad, señora Y le Díaz. voy a decir más. En muchas ocasiones, y yo conozco personas que por menos de una noticia en prensa van a fiscalía, ¿eh? Pues mándeme usted. No, yo no fui nunca a Si fiscalía. ustedes ven a Yo nunca fui a Pero fiscalía. mire, señora Usted sí. Díaz, señora Díaz, Yo no. señora Díaz, mire, señora Díaz, si usted ve algo irregular, vaya directamente a fiscalía sin ningún Señora problema, porque yo alcaldesa, estoy la sumamente. diferencia Me van a entre. interrumpir. No, claro, porque estaba hablando yo. ¿Quién interrumpe a quién aquí? Es que vamos a tener que establecer los órdenes como muy trivial. No, pero es que de la que dirijo el pleno soy yo que soy la alcaldesa. Ese es el tema. A ver, acabe. Nada, simplemente le digo. Ya me perdí, claro. Simplemente le digo que las cosas, si se hacen con transparencia y con total equidad, no salen en las noticias de la prensa de Galicia. Y la diferencia. Sabe que algún Yo no alcalde voy. tengo ¿Quién ningún interrumpe a interés. quién? ¿Quién interrumpe a quién? Vamos a dejarlo claro. Entonces, la fiscalía. Yo no voy a la fiscalía, señora Grande. No voy. Yo vengo aquí a hacer política. Y si veo algo irregular, vengo aquí y lo pongo encima de la mesa. Que es lo que tengo que hacer. ¿Usted fue a fiscalía alguna vez? Si es su procedimiento actual, ese es el suyo. El nuestro, no. Termino ya. Sí. Termina. Ben, primeiro de nada preguntarle pola marquesina de Vilanova, porque a veces ya seguimos preguntando e como da outra vez non me contestou, pois. Pois mire, con respecto a la marquesina de Vilanova hai que pedir os permisos correspondientes a carreteras. Preguntei e hai que pedir unha serie de permisos. Entonces, mientras que non vengan esos permisos autorizados, non podo colocar nada. Porque está linda con la carretera. Temos algún prazo, porque al fin e ao cabo Es que fue se le retirado. puedo decir, yo espero a ver si pasa septiembre. Espero a ver si antes de que empiece el curso. Fai 3 plenos falamos da situación da Lagoa, propuxemos, bueno, propuxemos eso, que se contratase unha empresa para que levantase un informe en situ do que pasa, e non sabemos si tomou algo, tomou carta no asunto ou outra opción que ustedes miran mellor, evidentemente, pero creemos que a situación da Lagoa hai que buscar, pois, hai que cambiala, entonces non sabemos como está, si desde eses meses para saber si fixeran algo, queremos saber si hai algo en marcha, non? Está pendiente de un informe, pero non tengo. Pero pidieron a unha empresa. Sí, a una ingeniería. Podemos solicitar O no llevo nada, ¿eh? Pero dicir, podemos solicitar, habrá algo por escrito, unha petición por escrito ou algo, ou non? Está pendiente de venir el ingeniero para hacerme el presupuesto para realizar el informe. No tengo ahora, aún no tengo nada para yo poder concretar. Bueno, na praza 8 de marzo retiráronse estes días de atrás as maceteiras e a xente pregunta por qué, e hoxe ao subir vin que se taparan, bueno, os recintos que con cemento e tal, entón queremos saber Bueno, o que motivo, van a facer. O lunes chegan as novas maceteiras, o motivo foi porque estaban podres, porque iban a romperse algunhas, era todo raíz, ali, entonces se trasplantaron as árboles, e o lunes veñen as novas maceteiras, por iso se sacaron, porque ven o lunes as novas e se van a plantar outras árboles nesas novas maceteiras. Porque suposo o cemento había terra hoxe, non? Que? Había terra no fondo. Sí, había terra e raíces, entonces como as novas son máis grandes, despois temos o problema de que crecen as ervas por abaixo, entonces se puso cemento. Bueno, Ahora van unhas maceteiras moito máis grandes, con drenante, son mellores que as que estaban agora, que non tiñan drenante ni nada. Ben, eu digo porque esa praza está totalmente descoberta, sin ninguna vegetación, sin ningún árbore. Eu cando vi que retiraban pensei que se iba a plantar árboles máis grandes que poda dar esa maceteira, que tampouco non creo que será un tamaño similar, ou No, ainda que sea un son pouco máis máis grande. grandes, ten un Sí, pouco pero ainda que sea un pouco máis grande, nunca se vai a É poder, bastante máis grande. nunca se vai a poder plantar unha árbore que dea unha sombra grande, digamos así, non? Entonces, nos pensamos que sería bo, en vez de maceteiras, plantar árboles que desen unha sombra, que deran copa, que deran unha sombra boa, porque iso convírtese nun auténtico forno, non? Logo, na obra que se levou en botella, que se fixo, que se levou adiante en botellóns, en Brens, Bueno, a veciñanza propónnos e creemos que están acertados en que hai que facer algo para controlar a velocidade ali, porque xa antes de renovar a pista, bueno, había cosas que se excedían na velocidade e, como ben saben vostedes, pois, as casas están xusto enriba da vía e a veces hai, digamos que, sustos, non? Por lo tanto, xa que non se fixo na propia obra, non se contemplou, creemos que si é bo meter limitacións de velocidade, non me refiro a sinais, sino me refiro a algo no piso, non? Porque bueno, de que sea, e que non sea calquer cousa, me refiro a que, por exemplo, as bandas estas rugosas que son todas dunha tira, fan moito ruido, non? Porque a mellor moitos deles pasan por ali e non controlan a velocidade, entón fan moito ruido, de noite é bastante molesto, pero hai outras alternativas que non fan tanto ruido, que son igual de efectivas. Por lo tanto, convidamos ao goberno a que faga iso e tamén a que poña unha barandilla, si é que non está contemplado xa, que o contemple na entrada a esa vía pola parte de arriba, pola parte da baixada das Campas, a entrada por Talieiro, porque quedou ali pois un pequeno, bueno, o que é posible que un coche saia ou que os rapaces caian, non? Bueno, transmitimos tamén unha queixa porque se están a limpar as cunetas e hai veciñanza que nos di que non se retira adecuadamente os restos nas cunetas, que si se retiran os das vías, pero despois os das cunetas que non se retiran e iso que se vai acumulando e que despois se entupe canalizacións, ensucia as propias cunetas e cando ven agua pois pasan, bueno, eso, que desborde. Ademais transmitimos como nos lo transmitiron, exactamente como lo transmitiron a nós, non? No último pleno falou a compañera que está ausente, a compañera de Independentes por Cee, do tema de Búa, tamén comentou o Partido Popular brevemente, eu non intervin en nada, pero bueno, despois de todo aquilo, a pregunta de hoxe é si hai avances na solución de buscar, bueno, na solidaria solución a ese problema, si se coloca empresa, si hai alguna alternativa. Por parte, trasladaronlle por parte do letrado unha proposta de solución, pero non se recibiu resposta por parte deles. Quedou, cando falou o letrado con a empresa, lle dixo que iba a responder en 15 días, pero bueno, os 15 días pasaron e non temos resposta. Bueno, nós creemos que aparte de que vaya por letrado, creo que a solución sería correcta sería que, bueno, que se buscase unha solución acorde, que unha solución da que se falou outro día, que era aquel proxecto que propoñía SEA, non? De compartir o gasto dese proxecto, que tampouco é demasiado elevado, entre o Concello e o propio SEA, e rematar con aquilo, non? Unha cousiña máis, bueno, preguntei no último pleno sobre a limpeza da masa común que hai en Tedín, e vostede me dixo que non se podía, que estaba en investigación, se hai algún avance ou se non, e se se vai a proceder, porque adiantando a súa resposta, a veces limpamos, que a mí non me parece en absoluto mal, e eu ademais lle teño preguntado en pleno, limpamos vías que non son nosas, por exemplo, a vía que vai que pois se pode contésteme tamén, a vía que vai do Cruce Pereira a Ponte Nova, e que unha vez lle preguntei si, non sei, que sería o ano pasado, e vostede me dixo que había que limpala porque eles non a limpaban, claro, a mí me parece ben, non? Claro, a veces asumimos, bueno, esas e outras moitas veces, cando ellos asumen moitas veces competencias, como ben vostedes saben, como ben vostedes repiten moitas ocasións, competencias que non son súas. Quero dicir iso porque, bueno, creo que limpar esa finca, que todo o mundo sabe que é unha finca, bueno, que máis a común, porque en cada aldea donde pasou a parcelaria todo o mundo sabe onde están as masas comuns, independentemente que despois, bueno, pues estean nun problema legal ou aí nun limbo que non sabemos, non? Pero nós consideramos que sí se debería de limpar. E a pregunta que lle vou facer para despois, que era o que lle preguntei, era tamén si esa vía xa está pois traspasada a competencia nosa. Sí, bueno, a última vez que lle preguntei non estaba, por eso lle pregunto. E nada, digo porque, bueno, xa hemos falado aquí noutras ocasións, eu preguntei en dos plenos, os plenos consecutivos, sobre esta entrada, esta é unha foto en blanco e negro, pero creo que sirve ben para verse, non? Que está na baixada, ou na subida cara a Canosa, na subida cara a Tedín, e que vostede me contestou. Que na primeira vez me contestou que non sabían, que non se daba conta, non pode ser, por suposto. E na segunda me dixo que, bueno, que era unha entrada a varias fincas, non? E a realidade, despois de mirar no catastro, é que non é así. É a entrada a unha finca que sea, están numeradas da seguinte maneira: 519, 521, esas non son 522, 24, 26, unha delas, porque non sei efectivamente situar exactamente onde está. Pero tamén no, esta foto sacada do catastro, pois pode saber tamén que esas fincas todas teñen, e a mellor María conoce mellor isto que eu non sabía, pois que por arriba hai unha pista que pasa por debaixo da línea de media tensión que pasa por ali. Entonces creemos que foi necesario facer iso, non sabemos, ni me interesa tampouco de quen é a finca, non me preocupa para nada, e convidei moitas veces a que se lle fai entrada á finca dun vecino, teña que facer a todos, e seguimos insistindo, pero bueno, é por poñer un exemplo de que a veces facemos as cousas e non somos tan tiquismiquis con iso, e aquelo, bueno, pois aquela finca é necesario limpala, é un niño de bichos, de ratas e demais que entran nas casas que están contiguas e que si non o trasladaron e que era necesario, por tanto convidamos, independentemente de que como estea a finca, que a limpen canto antes porque é, bueno, necesario, non? E por último, nada, simplemente unha cousiña máis a raíz, eu vai preguntar por o tema do titular da voz, que falaba dos socorristas de Estorde, xa lle contestou, eu creo que o debate está, non dá para máis, creo que para mí tamén estou totalmente de acordo que é insuficiente a súa resposta, pero non vou entrar nese debate. E no outro, pois, tampouco vou entrar moito, pero sí que me parece que tachar esa noticia, ese titular desa noticia de sensacionalista, bueno, evidentemente é o seu criterio, ten dereito a defendelo. O meu criterio é que non é un titular sensacionalista, é un titular dunha realidade palpable que está aí, feita por un periodista que recopilou información, pois non sei de onde, si saliu da oposición, se non saliu da oposición, por suposto, dame exactamente igual tamén, pero bueno, en calquer caso, digo así con todas as letras, calificar a ese titular de sensacionalista e que ademais sea xa na Voz de Galicia, pois creo que non é xusto pola súa parte, porque a Voz de Galicia vostede trata moi ben, trata moi ben. De feito, un día ou 2 días despois saía unha foto súa, creo que non sei se era na primeira páxina ou na contrapáxina, de vostede navegando nun barco no mar de Ardora e demais, que non estou criticando nin a foto, nin nada, estou dicindo que tachar de sensacionalista cando vostede pois cree que non é adecuado, pero despois non se queixa cando tratan unha e outra vez moi ben, diría eu, non? Pero non me vou meter no que fai ningún medio de comunicación, que cada un ten a súa línea, as súas historias e saberá por que o fai. E logo, pois tamén dicir que bueno, vostede presumía agora de que, a raíz diso tamén presumía de que este goberno é, bueno, transparente e de que, bueno, que todo se vai con mesas de contratación e transparencia. Mire, sinceramente, que as mesas de contratación non significa absolutamente nada e non significa ni moitísimo menos que sexa transparente. E vou dicir algo que non o digo eu, porque se o dixera eu hasta pode ser parte interesada, digámoslo así, non? Pero que está na rúa. E é que cando sai un posto de traballo neste Concello, hai xente que se xoga a quen vai entrar. E hai moitos que aceptan. Co cal, pode haber toda a transparencia do mundo, pódese facer de todo da maneira máis legal que vostede queira, pero as casualidades, pois unha vez, dúas veces, tres veces poden ser, pero máis non. Por lo tanto, repito que para haber transparencia non sirve só con que haxa mesas de contratación. Mire, señor Domínguez Lobro, para que lles quede unha vez claro. A alcaldesa non forma parte da mesa de contratación, xa fai bastante tempo. A alcaldesa non forma parte dos tribunais de selección de persoal, son funcionarios ou persoal laboral deste Concello, non participa para nada no procedimento, ni na mesa de contratación, ni nos procesos selectivos do persoal deste Concello. E creo e afirmo rotundamente que tanto os traballadores deste Concello, porque os membros do tribunal son traballadores deste Concello, como a mesa de contratación formada polos seus técnicos son totalmente transparentes, rigurosos e éticos. E con isto, Deus me libre tamén, perdón, acabo, remato, sí. Porque Deus me sempre libre. vostede, eu falo e sempre ten que vostede No. ten que rematar. Eu quero, no, rematar, A ver, rematar. é que non se dá se non remata vostede. No, eu só quero puntualizar, despois vai xa sei que vai rematar vostede, non sei se vou digo. No, simplemente digo que, volvo a repetir, vostede volve a soltar, volve a falar dos tribunais, volve a falar do persoal que está ali, e eu non dixen eso, e ademais conozo personalmente a maioría da xente que está neses tribunais e non teño dúbida ninguna. Pois entón, do que entón non- por que pon dúbida o proceso? Pero do que non teño dúbida tampouco é de que hai xente que acerta quen vai a entrar. Bueno, Por lo pero tanto, algo cheira en miña mano. No, por que pon en dúbida o proceso? Porque Non o poño en proceso, dúbida nada, pois o simplemente, proceso, bueno, pois a xente simplemente yo digo como sinto e como percibo. Vale, pois a min como alcaldesa deste concello moléstame enormemente que se poña en dúbida o traballo dos traballadores deste concello e os membros da mesa de contratación e os seus técnicos. Me doi profundamente, es que porque, aquí no se sabe. señora Díaz, nos tiene usted la palabra. No, Doi profundamente porque a lo no, mejor, no. de verdad. O BNG non pon en dúbida nin o Pois traballo, nin o os bo procesos facer, deste nin concello o son bo totalmente transparentes. Non pon, o BNG non pon en dúbida o traballo, nin o bo facer do Pois a persoal alcaldesa non que forma parte nin Vale. da mesa de contratación ni do Tribunal dos Procesos Selectivos. Non forman parte deso. Eso non é suficiente. Vale, pois, Nota. pois é o que hai. Non formo parte ni da mesa de contratación ni dos procesos selectivos e os traballadores deste Concello son moi rigurosos, éticos, non me cabe ningún tipo de dúbida. E con isto.